Moi bo día, Conselleira de Emprego e Igualdade, Reitor da Universidade de Santiago de Compostela, Secretaria Xeral da Igualdade e demais persoas participantes e emprendedoras do programa MEGA. Hoxe, martes 15 de decembro, nos convoca a Secretaría Xeral da Igualdade da Consellería de Emprego e Igualdade a este terceiro encontro de emprendedoras do programa MEGA. O programa de axudas MEGA ten como finalidade promover o espírito emprendedor e a actividade empresarial das mulleres. Este programa ven desenvolvéndose con moito éxito co obxectivo de dar apoio económico ao emprendemento feminino e a consolidación de proxectos empresariais liderados por mulleres, como medio axeitado para a súa promoción, participación e progresión no mercado laboral. Neste terceiro encontro de emprendedoras do programa MEGA reunimos a varias edicións de mulleres que emprendéstedes en moi diferentes sectores, creando tecido empresarial galego, inspirando a outras mulleres e liderando empresas que se están consolidando no tempo. Ten especial interés a Xunta de Galicia en que as axudas das que fostedes beneficiarias afiancen as vosas iniciativas empresariais, eliminando riscos de mortandade empresarial nas primeiras fases de inicio ou reactivación dos vosos negocios. Esta actuación está cofinanciada con fondos FSE do Programa Operativo Fondo Social Europeo Galicia 2014-2020 dentro do Obxectivo Temático 8 promover a sustentabilidade e a calidade do emprego e favorecer a mobilidade laboral. Colaboramos neste proceso de acompañamento e información á Universidade de Santiago de Compostela, universidade cunha longa traxectoria de apoio ao emprendemento. Permítame as autoridades saudar primeiro as mulleres que son beneficiarias das axudas do programa MEGO e que nos acompañan tanto presencial como virtualmente e que estas podan poñerlle cara e nome ás persoas da Secretaría Xeral de Igualdade que están detrás dos expedientes resolvendo todas as dúbidas para unha correcta presentación da documentación que require o cobro das axudas. Dou paso ás autoridades que hoxe nos acompañan e o noso agradecemento por ter interés en coñecer a realidade de moitas empresas galegas, hoxe representadas por mulleres, dispersas por toda Galicia, e que, gracias a estas axudas moi repartidas, van poder sacar adiante os seus proxectos empresariais, que moitas veces tamén son os vosos proxectos vitais. Ten a palabra don Antonio López Díaz, reitor da Universidade de Santiago. Moi bo día a todas, un placer poder estar aquí en este encontro de mulleres empresarias galegas. Un saúdo moi especial para a Conselleira de Igualdade e Emprego da Xunta de Galicia por invitarme a participar tamén en este encontro e saúdos tamén para a Secretaría Xeral de Igualdade, a Secretaria e a Eva, como non, que dende a Universidade ven traballando tanto por promocionar o emprego femenino. Ben, a Universidade vimos colaborando en este proxecto MEGA, en estas axudas para promover o emprendemento entre as mulleres en Galicia, porque estábamos preocupados dende a propia universidade por esta realidade. Por iso, a nosa universidade, que ven apostando desde fai moito tempo pola transferencia do coñecemento á empresa, de que o coñecemento que xurde nos laboratorios, nas investigacións, poida dar base a iniciativas empresariais, pois, dende xa fai máis de 10 anos, se ven preocupando especialmente porque nesas iniciativas empresariais que poidan derivarse do coñecemento universitario haxa mulleres ao frente. E por iso, pois, arrancou o programa Woman Emprende. Eva López é a responsable desde o primeiro momento destas iniciativas. Puñemos en marcha un novo proxecto que era Innovatia 8.3, no que conseguimos implicar xa a máis de 30 universidades públicas nesta iniciativa que xurdiu dende aquí de Compostela e contando, por suposto, tamén coa colaboración das entidades públicas, do Goberno da Xunta de Galicia, do Goberno do Estado, da Secretaría de Igualdade e, polo tanto, pois, aproveitando esa traxectoria, pois nos parece que tiñamos que colaborar e estamos colaborando decididamente neste proxecto, porque é moi importante que o autoemprego, a xeneración de ideas emprendedoras para xerar empregos para outras persoas,
pois teña tamén liderado por mulleres. Aínda temos, calquera dos datos que collamos, vemos que aínda temos unhas brechas de xénero importantísimas no sector, digamos, das iniciativas empresariais. máis acentuadas aínda nos sectores que teñen máis que ver coa industria, un pouco máis atenuadas nos sectores de servizos, pero hai moito camiño aínda por recorrer. Por lo tanto, todas estas iniciativas, todos estes programas que van orientados a crear novas iniciativas, poñelas en marcha, a innovar cando xa temos a empresa en funcionamento, porque isto non acaba nunca, senón que cada día se nos vai a pedir, se vos vai a pedir que vos poñades o día con novas iniciativas, con novas medidas, adaptándose á realidade do mercado, que cambia, como todos sabemos, dun día para outro, reactivando iniciativas que xa funcionaron, pero que pola razón que sexa, pois estiveron detidas, pasaron un mal momento. Estamos precisamente nunha situación nas que os malos momentos son moitos e afectan moi claramente ás actividades empresariais, polo tanto, tamén nesta liña. Por todo isto, pois estas axudas son, eu penso que, esenciais para dinamizar o papel da muller no sector da empresa. E, ademais, en este caso, estes encontros pareceme que teñen un valor adicional, e o valor adicional é de que todas vos sintades arroupadas, pero non só arroupadas entre vos, que iso é moi importante, saber que hai unha rede, que hai alguén a quen preguntarlle, de quen botar man, de quen pedir unha axuda nun momento de necesidade, e iso me parece que é un tecido que ten moito valor, pero tamén que contedes co apoio institucional, o apoio da Xunta de Galicia, o apoio, neste caso, da Universidade. Estamos comprometidos e queremos que non nos vexa como unha institución distante, sino que queremos que o coñecemento, digamos que ese é o noso sector, traballamos xerando coñecemento e transmitindo coñecemento ás novas xeracións, pero queremos tamén que ese coñecemento pois sexa aplicado, sirva para que vos poidades mellorar nas vosas iniciativas, nas vosas actividades, nos vosos proxectos, e sabedes que tamén aí podedes contar connosco. Por lo tanto, pois parabéns por a iniciativa, a Xunta de Galicia, a Consellería, a Secretaría Xeral de Igualdade, e aproveitade, porque me parece que ten moito valor, tanto as xornadas de formación como esta actividade de encontro, porque estou seguro que vos vai a servir moito para seguir dando pasos máis en loitar por esa igualdade real e efectiva pola que todos temos que seguir pulando, seguir rompendo tamén aquí pois eses teitos de cristal e buscar tamén esa igualdade de oportunidades no sector das iniciativas empresariais. Moitas gracias. Moitas gracias, reitor. Ten a palabra dona María Jesús Lorenzana Somoza, conselleira de Emprego e Igualdade da Xunta de Galicia. Pois moitas gracias, Eva, moitas gracias, rector. En primeiro lugar, por suposto, pois agradecervos a todas vos, a todas as mulleres participantes deste programa EMEGA, por estar aquí hoxe, pola vosa participación. Como xa veñen de dicir a propia directora de Woman Emprende e o rector, pois efectivamente o programa EMEGA é un programa fantástico na liña do autoemprego, na liña da actividade empresarial das mulleres. É un programa importantísimo para a Universidade, é un programa importantísimo para a Xunta de Galicia e así o estamos amosando con noso apoio e continuamos para o próximo ano cun orzamento de máis do 100% do que destinamos nesta anualidade de 2020. Este terceiro encontro que facemos agora de emprendedoras do programa EMEGA ten efectivamente como fundamento organizar unha rede de megas, por dicirlo así, para organizar ou para dar oportunidades formativas, pero tamén para facer esas reunións presenciais, virtuais, entre todas aquelas que tendes participado en algúns destes programas, para compartir opinións, pero seguramente tamén para inspirar e para aproveitar oportunidades e experiencias unhas das outras. É un encontro ademais, que coido que dá visibilidade ao programa
que permite coñecer a actividade empresarial liderada en feminino, o cal é importantísimo, e que permite crear unha rede profesional que fortaleza todas estas empresas. Permitídeme recordar un pouco o programa EMEGA como un programa de fomento de autoemprego e emprendemento feminino que constitúe unha medida integral de promoción da igualdade no eido laboral que persegue apoiar o desenvolvemento da actividade empresarial e accións favorecedoras da conciliación laboral e familiar. Deste xeito, búscase que aquelas mulleres emprendedoras que o desexen poidan materializar as súas ideas empresariais, contribuindo tamén a crear novos postos de traballo femininos. O programa EMEGA conta, como sabedes, con 4 liñas de actuación específicas, unha que é a liña Emprende para a posta en marcha de novas empresas, a Innova para a promoción de melloras en empresas lideradas por mulleres, a Activa que busca a reactivación e a consolidación empresarial e a ITEF que centra axuda para a posta en marcha de iniciativas empresariais que teñen base tecnolóxica. A súa vez, temos dúas axudas ou dúas modalidades de axudas complementarias, a Concilia para apoiar a conciliación da vida laboral e a Dual para apoiar a participación das promotoras no programa de titorización. Na convocatoria do 19, este servicio de titorización e asesoramento fíxose extensivo 100% das promotoras que recibiron axudas. Este programa EMEGA o imos estado perfeccionando ou mellorando nas distintas edicións do mesmo para dar cada vez un enfoque máis integral ao programa, con novas actuacións complementarias de difusión, de reforzo do fomento do emprendemento feminino. Xa celebramos 2 encontros anteriores, no ano 18 e no ano 19. Neste mesmo ano realizamos un vídeo de difusión sobre experiencias do programa, con cambios nas bases reguladoras das subvencións para contribuir a unha maior eficacia e eficiencia, con melloras para a adaptación á situación creada pola COVID-19 para minimizar os efectos negativos desta. Neste sentido, por un lado, intentamos reducir os efectos negativos das emprendedoras que xa recibiron axudas EMEGA en edicións anteriores e tamén adaptar a convocatoria 20 para a reactivación económica das iniciativas emprendedoras de mulleres. Gustaríame tamén facilitar algún dato que me parece importante que coñezan todas da convocatoria do programa EMEGA do ano 2020. Foi un programa co orzamento máis elevado ata o momento da súa historia, 2,1 millóns de euros. Apoiáronse 197 iniciativas empresariais de mulleres, 44 concesións na liña Activa, 151 na Emprende e 2 na liña ITEF. Isto permitiu a creación e o mantemento de 324 postos de traballo femininos. Analizando o perfil das características sociais, laborais, educativas das promotoras e das mulleres que obtiveron emprego gracias a estes programas, estes proxectos EMEGA, neste último ano podemos concluir que a meirande maioría, o 75%, estaban en situación de desemprego antes de participar neste programa. E ao redor do 12% declara que estaba en desemprego de longa duración. O 85% das mulleres teñen unha idade entre os 25 e os 54 anos. A maior parte tiña estudios superiores, ou ben estudios universitarios ou formación profesional superior. E preto dun 25% declara vivir nun núcleo de población inferior a 5.000 habitantes. O balance do programa dende o ano 2009, que comenzamos ata o ano 2020, son máis de 11,2 millóns de euros investidos. Son máis de 900 proxectos empresariais femeninos financiados. E o que é máis importante, 1.600 postos de traballo femininos creados. Como digo, non nos conformamos con isto, dende a Xunta creemos firmemente neste programa e por iso, como cada ano, incrementase as solicitudes e os resultados son excelentes. Para o ano 2021 reforzarase o programa EMEGA para seguir dando oportunidades de inserción laboral a moitas mulleres galegas e a aquelas emprendedoras que o desexen poidan materializar as súas ideas empresariais, contribuindo ademais a crear postos de traballo en feminino na nosa comunidade. Por iso, o programa EMEGA alcanzará unha dotación económica no seguinte ano de 3.600.000 euros, nos que se inclúen 30.000 euros para accións de titorización, seguimento e apoio ás emprendedoras. É dicir, aumentamos 1,9 millóns de euros respecto do orzamento deste ano.
En definitiva, o programa EMEGA configúrase, por un lado, como un medio axeitado para a promoción, a participación, a progresión das mulleres no mercado laboral e o desenvolvemento da súa actividade profesional. Pero é un medio para aproveitar a súa potencialidade, as súas novas oportunidades de negocio e fundamentalmente no terreo da innovación, das tecnoloxías da información, da comunicación e tamén no medio rural. Do mesmo xeito, contribúe a un crecemento intelixente, sustentable, integrador, sen desigualdades entre homes e mulleres, en definitiva, a unha maior cohesión social e territorial dentro da nosa comunidade autónoma e tamén deste xeito a rehabilitación demográfica en Galicia. Remato xa afirmando que o progreso das mulleres é o progreso de todos, é o progreso da nosa comunidade autónoma e que dar prioridade ás mulleres non é unha opción, é unha necesidade, polo que estades seguras que ide seguir contando co apoio da Xunta de Galicia e desta Consellería de Igualdade. Moitísimas gracias. Conselleira, reitor, damos por inaugurada este terceiro encontro de emprendedoras EMEGA, no que imos seguindo desenvolvendo o programa. Excusamos que o reitor, por motivos da xenda, non pode acompañarnos ao longo de toda a mañá como teña previsto, pero damos continuidade agora ca proxección do vídeo EMEGA que anunciaba a Conselleira de Emprego e Igualdade. Me llamo Ekaterina Ionescu. Soy la directora del Centro Lingoreta. Fundadora de Triskel International School. Yo creo en mi modo de vida, mi estilo de vida, yo bailo. Comezou como unha necesidade de sentirme libre. Yo necesito esto, yo necesito trabajar fuera de casa, necesito crear, necesito estar en contacto con mucha gente. Tenía un local que se quedó pequeñito, creí en mí en ese momento y me fui a un local más grande. Soy rumana, estoy en España desde hace 15 años. A mí la ayuda de EMEGA, de la Secretaría de Igualdad, me vino muy bien, la verdad. Con este dinero pues pude apalear algunos meses para la seguridad social, para poder hacer la inversión también en el otro instituto. Son enóloga, adegueira. Pois creo que é un momento perfecto para xente como a min que ten a intención de ter un proxecto propio, que cree que pode aportar algo por si mesmo, pois decida lanzarse ao mundo laboral de outro xeito. E para iso sempre son moi importantes as axudas como a EMEGA, que me permitiu a compra destas instalacións onde estamos agora. Eu creo que non é nada máis prestixioso que facer algo ben e facelo con cariño e con paixón. E creo que o rural en Galicia é perfecto para eso. E sí, eu creo que neste momento proxectos como o meu teñen que estar sempre presentes no estranxeiro. Son Laura Reyes Quintela, fundadora de Triskel International School. A nosa idea sempre foi comenzar nestas instalacións por arrancar e que o risco fora pouco ou menos, e agora xa notamos de que é o momento de dar un paso, dar un salto, ampliar as instalacións, non tanto para ampliar o número de nenos en primaria, sino para poder ofertar tamén infantil e educación secundaria. A veces a carga de traballo, sin un apoio, pode producir un poquinho de estrés e demais. Hai momentos complicados. Cando montas unha empresa tamén, se tes equipos para facer traballos, abarcar traballos, é moi importante, máis que andar alquilando. E para min o importante é invertir. E a partir de aí, pois aí buscándote a vida, que si particulares, arqueoloxía e demais. Se ao final deixas contento ao cliente, sempre é un gran paso, unha motivación. Me llamo Laura Morga de Pinar, he recibido la ayuda EMEGA en el año 2017. Por las mañanas suelo preparar mis clases adaptándome a los niveles y lo que necesitan cada niño. La verdad que fue un poquito como una luz al final del túnel diciendo, bueno, pues ahí está esta ayuda y la tutorización también.
Me encanta la pedagogía musical, pero lo otro, al tener mi escuela, pues tengo que llevarlo también y gracias a vosotros, eso tengo que decirlo, sí, no me cansaré de decirlo, es una grande ayuda y es necesario. Cuando comencé como empresaria a los 8 meses, decido ser madre, entonces eso fue ya mi primera dificultad. Poco a poco empezamos a ampliar el equipo y ya partimos de ser 4 o 5 personas a día de hoy que somos 17 mujeres. Pues a raíz de abrir esta clínica de casi 500 metros cuadrados, recibí la ayuda del EMEGA que me dio para pagar un poquito esta inversión de esta clínica. Comezou como unha necesidade de sentirme libre. Para min foi como un empuxón, un pouco de que alguén me dixese, mira, confiamos en ti, tes esta confianza, vamos a axudarte desta maneira, ti te dan un pouco como desa seguridade que o mellor nese momento sí tes seguridade, pero non tes toda o 100%, e isto date un pouquiño esa seguridade para poder afrontar o que ven. O que intento con isto é que a xente coñeza o que facemos e que pense que tamén pode vivir a vida dunha maneira máis divertida, máis intensa. Desde pequena, pois sí, me enseñaron a que as cousas hai que traballalas para chegar a elas. Isto era o meu soño e eu son a que teño que loitar por el, non podo esperar que outros loiten por el. Tú tienes que ver en lo que fallas, saber en lo que tienes que mejorar y no acomodarse. Creo que todas las mujeres que quieren emprender pues tenía que conocer de antemano esta ayuda. Hay que informarse y sí que animo a la gente que comience una andadura profesional en el cual lo vivan, sobre todo que lo vivan y que estén psicológicamente preparadas para caerse 1, 2 y 3 veces. Eu recoñezo que a miña vida agora é isto, pero todo é isto, o sea, todo está concentrado aquí. Realmente, conselleira, cambiaron as cousas porque se gravaron estes vídeos antes da crise COVID, pois algunhas empresas medraron, outras non tanto, pero ver esa realidade é importante. Bueno, se lles parece, damos continuidade co programa que tiñamos previsto, pero previamente, xa que se falou na inauguración, queremos facer unha pequena presentación do concepto que estamos formulando, que é o concepto da Rede EMEGA. Xa levamos varias xeracións de mulleres emprendedoras e, de feito, a Rede EMEGA nace con este terceiro encontro EMEGA. E nace xa a semana pasada, bueno, xa se ven xestando desde a Secretaría Xeral de Igualdade desde fai tempo, pero é a intención de unirnos unhas ás outras, de que esta mentorización, tutorización, que vos coñezades entre vós. E de aí parte a idea da formación. A formación dada a crise COVID pois tuvo que ser non presencial, tivemos que empregar unha plataforma que tamén nos deu a facilidade de que poderades acceder a ela. A día de hoxe, 110 mulleres beneficiarias desta axuda. Como a plataforma está aberta ao longo de todo o mes de decembro, aínda casi podemos incorporar a máis mulleres beneficiarias da axuda EMEGA, porque se foron dando eses días que figuran aí no programa esas píldoras formativas, pero se poden descargar a posteriori, porque a idea é que eu non me podo conectar o luns a tal hora, pero cando teño tempo, pois recibo esta formación e tamén escoito os chats e a interacción das compañeiras que son EMEGA. E coñecéndonos é a idea de trazar, de tecer esa rede entre vós e crear sinerxias, porque moitas das veces estades moi solas e necesitamos traballar en equipo, porque non queda outra. E busco proveedoras, busco clientela, busco estrategias empresariais, busco ideas, porque sodes emprendedoras e sempre estades argallando novas ideas, e a idea esta da plataforma é crear unha canle de comunicación entre vós, é unha idea da Secretaría Xeral de Igualdade para vós que ten que seguir medrando. Formúlase ao longo de todo o mes de decembro e, como decía, naceu estes 4 días de formación que se centrou en 2 temas que demandabades moito na época
do confinamento, unha parte que eu lle chamaría inteligencia emocional, a parte emocional, porque realmente estamos pasando mal e tamén temos que abrirnos a novas oportunidades. Entón, o luns 7, unha empresa que foi beneficiaria da axuda Emega, que saleu no vídeo, Lingoreta, impartiu este primeiro módulo, a parte de empoderamento femenino e acompañamento emocional, e a partir de aí, xa a empresa Millbrae Asesores, que está aquí tamén presente, impartiu os outros 3 días centrados xa na digitalización empresarial, porque as mulleres realmente non temos ningún problema ca tecnoloxía e non nos queda outra xa que digitalizarnos, comunicarnos a través de plataformas, venta online e aproveitar todas as oportunidades que a tecnoloxía ofrece. E por eso, estes 3 días se centraron nestas píldoras formativas que son un inicio de outras moitas máis que podan xurdir, pero que se centraban en cousas reais que vos necesitades. Como subo a miña foto a Instagram, que frase poño, como lle fago a foto ao produto, como vendo o servizo. Entonces, esa é a rede realmente, a rede Mega, esa é a oportunidade que tedes aberta todo o mes de decembro, e daí iremos aprendendo e comunicándonos unhas con outras. Entonces, quedamos a disposición todo este mes e seguirá medrando a base. E se lles parece ben, pois seguimos co programa, conselleira, secretaria xeral de Igualdade. Tal como figura no programa, agora vamos a facer en primeiro lugar neste mesmo salón de actos unha entrevista para despois, unha vez que remate esta entrevista que vou a presentar, pasar á sala de exposicións que está aquí ao lado, porque temos a sorte de que hoxe 25 emprendedoras beneficiarias de axudas Emega deixaran os seus negocios en época antes de Nadal, que época de venta, tal como están as cousas, e que viñeran para compartir con nós aquí esta mañá. Estáse retransmitindo todo isto a través da canle de YouTube de Woman Emprende, e vos, as 25 empresas que vades presentar, tamén é a vosa oportunidade para darvos a coñecer e para mostrar todo o bo que facedes e a calidade tanto dos vosos produtos como dos vosos servizos. E despois, unha vez rematado todo este repaso previo a unha mesa redonda na que falaremos con algunhas emprendedoras para dar inicio a esta sala de exposición, remataremos cunhas conclusións e co peche do evento ás 2 da tarde. Entonces, se lle parece ben, conselleira, sube á mesa a secretaria xeral de Igualdade, doña Susana López Abella, e a entrevistada, unha empresaria de leite e gandería Quitián, Chelo López Rodríguez, que lle agradecemos moitísimo estar hoxe aquí con nós e participar nesta entrevista. Moitas gracias.